Son a mestra Lu e hoxe imos aprender xuntos en Ciencias da Natureza. Prepara a túa curiosidade, porque neste vídeo descubrirás cousas moi interesantes sobre o mundo que nos rodea. Imos comezar. Boas, rapaces e rapazas. Hoxe imos descubrir algo moi importante para a vida na Terra: o ciclo da auga. Sabíades que a mesma pinga que cae hoxe pode volver ao mar e subir de novo ás nubes? Cando o sol quenta a auga dos ríos e océanos, convértese en vapor e sobe cara ao ceo. As precipitacións son cando a auga cae do ceo á terra. Pode ser en forma de choiva, neve ou sarabia. Este proceso é importante para ter auga en ríos e lagos e para axudar as plantas a medrar. A auga no aire faise gotas ou cristais e cando pesa moito caen pola gravidade. As precipitacións poden cambiar segundo a temperatura e o vento. Son moi importantes para ter comida e auga, pero se hai moita ou pouca poden causar problemas como inundacións ou secas. E así a auga nunca desaparece, só cambia de lugar. Na clase veremos como podemos coidar este recurso tan valioso. Pensa nunha idea para aforrar auga na túa casa.